Benvidos ao intercambio. A nosa análise de hoxe, a verdade, xorde textos moi potentes. Por un lado, o chamado de Abraham, e por outro, a transfiguración de Xesús. E aí, neses dous relatos, atopamos unha tensión fundamental sobre que é a fe. Exacto, e a pregunta que queremos explorar é esta. A fe é, na súa esencia máis profunda, un acto de confianza interior, unha entrega casi irracional a unha promesa, ou pola contra, a súa verdadeira proba reside na acción, na obediencia visible a un mandato. Eu, hoxe, vou defender que a fe é, fundamentalmente, esa confianza interna, persoal, o que fai Abraham o crer no imposible, e que as súas accións son unha consecuencia diso. Pois eu parto dun punto de vista case oposto. Para min, a fe é inseparable da acción. Vou argumentar que o acto de Abraham non é unha simple consecuencia, senón a manifestación mesma, a proba indispensable da súa fe. Sen acción, para min, a fe é, é fume. Se nos fixamos ben no relato de Abraham, o que de verdade sorprende non é tanto que se puxese en camiño, senón o que debeu pasar pola súa cabeza a noite anterior. A ver, imaginemos a escena. Un home de 75 años, casado con unha muller estéril, con unha vida feita. E de súpeto recibe unha promesa que desafía a toda lóxica. Farei de ti unha gran nación. O verdadeiro milagre, o núcleo do relato, é a súa capacidade para crer no que parece un delirio. A súa fe é un acto de confianza pura, un salto ao descoñecido, como describe a carta aos Hebreos. E é significativo que ese texto subliñe que el marchou sen saber onde ía. A énfase está na súa disposición interna, nesa revolución interior. E máis, a segunda carta a Timoteo refórzame nesta idea. Paulo é tallante. Deus chamounos non por mor dos nosos propios actos, senón por mor do seu proxecto e da súa graza. Isto sitúa a iniciativa divina por riba de calquera mérito. A fe é, polo tanto, a recepción confiada dese don. Mesmo a interpretación do rabino Rachi, que traduce o chamado como vai por ti, para o teu ben, apoia isto. A viaxe non é unha proba, é un agasallo. Entendo perfectamente esa liña de pensamento. É poderosa, de verdade, pero déxame ofrecerche outra perspectiva. Esa confianza interior da que falas, por si soa, é unha abstracción. Como sabemos que existe? Como a distingue o propio Abraham da simple fantasía? O que fai a súa historia tanxible e monumental é o que fai. O texto da Xénese é incriblemente sobrio, casi telegráfico, pero por iso mesmo decisivo. Abraham marchou, como o Señor lle dixera. A acción é o clímax, é a proba, é o que transforma unha idea interna nun feito histórico, non? Sí, pero... E é crucial entender a forza do mandato en hebreo. Non é un gustaríache ir, é legleka, unha orde que exixe unha mobilización total. E a mesma carta aos Hebreos que mencionastes, para min, di o contrario do que suxeres. Non separa fe e acción, úneas na mesma frase. Pola fe, Abraham obedeceu, e partiu. A obediencia non é unha nota a pé de páxina da fe, é o seu verbo. Son inseparables. E Paulo, lonxe de promover unha fe pasiva, pídele a Timoteo que tome a súa parte dos sufrimentos. A vida de fe non é aceptación mental, é participación activa. Esa é unha observación aguda sobre o lecha, admito, pero aínda así creo que enmarcas a causalidade ao revés. O extraordinario no chamado de Abraham non é a orde en sí, senón a promesa. Pénsao. El é arrancado dun destino natural e é investido dunha vocación universal, dunha identidade nova baseada só na palabra de Deus. A súa fe reside en aceptar eso. A transformación crucial ocorre no seu interior cando decide crer. A acción de marchar é a manifestación externa, sí, pero non o núcleo. Sen esa decisión interna previa, a viaxe sería simplemente unha migración. Pero esa promesa non tería absolutamente ningún sentido se Abraham ficase na casa. Sería unha fantasía privada, un soño. A fe de Abraham non é só crer que Deus fará algo por el, senón tamén facer o que Deus lle pide. É un pacto. A súa fe faise real, faise historia, no preciso momento en que pon un pé diante do outro. Sen ese acto, a súa confianza interna sería indistinguible da dúbida. A relación co divino, tal como a presentan as Escrituras, non é un estado mental, é un drama de acción e resposta. O Salmo 32 lémbranolo. Deus é fiel en todo o que fai.
A fidelidade de Deus é activa e espera unha resposta igualmente activa. A fe non é un sentimento, é un compromiso que se demostra andando. De acordo. Entendo a túa visión sobre a acción en Abraham, pero iso complícase enormemente cando chegamos a Paulo, que parece rexeitar de plano a idea de que as nosas accións nos salvan. Como resolves esa aparente contradicción? Si a fe se definise fundamentalmente pela acción, entón a salvación converteríase nun logro, algo que gañamos. E Paulo construí toda a súa teoloxía en oposición a iso. Na súa carta a Timoteo é explícito. Deus nos salvou, non por mor dos nosos propios actos, senón por mor do seu proxecto e da súa graza. A nosa vocación santa é un agasallo, non un contrato. Se a acción fose a esencia, estaríamos perigosamente preto de dicir que nos salvamos a nos mesmos. Como evitas esa conclusión? Sinto, pero non podo aceptar esa conclusión porque creo que parte dunha falsa dicotomía. Non estou a dicir que os actos gañen a salvación. Iso sería, como ben dis, contradicir a Paulo. O que digo é que os actos son a resposta auténtica á salvación que se nos ofrece gratuitamente. A ver, a graza non é un certificado que colgamos na parede. É combustible. É a enerxía divina que nos capacita para vivir doutra maneira. Paulo di que somos chamados a unha vocación santa. Unha vocación, por definición, implica un propósito, unha tarefa. A colaboración humana é necesaria. O propio Paulo é o mellor exemplo. Escribe desde a prisión, sufrindo activamente por o Evanxelio. A súa vida é un testemunho de que a graza non anula a acción, senón que a exixe e a potencia. Sen obras, a graza é un concepto. Con obras, é unha forza transformadora no mundo. Pero esa idea de que a graza capacita para a acción lévame a pensar na transfiguración. Alí, os discípulos reciben unha revelación abafadora, unha especie de graza visual. E con todo, a orde inmediata non é actuar, senón calar. Como encaixa eso no teu esquema? Para min, este episodio reforza a primacía do interno. É unha revelación diseñada para fortalecer a fe interna dos discípulos antes da paixón. Están sobrecollidos de medo, unha emoción puramente interna. E a primeira resposta de Xesús é dicirlles non teñades medo, abordando directamente o seu estado interior. A experiencia céntrase na percepción, na confianza. De feito, a única instrucción explícita que reciben é pasiva. Non faledes desta visión a ninguén. Isto prioriza claramente a contemplación sobre a acción inmediata. Sae da nube. A voz do Pai non di "Entide isto". A orde é un imperativo claro. Escoitádeo. E escoitar, no contexto bíblico, case nunca é un acto pasivo. Implica obedecer, por en práctica. É o mesmo verbo que se usa para a obediencia de Israel á lei. Polo tanto, no corazón desta experiencia mística hai un chamado á acción. Ademais, a presenza de Moisés e Elías non é casual. Moisés, o dador da lei, o paradigma da obediencia. Elías, o profeta da acción por excelencia. Non están aí de adorno, subliñan un legado de fe que se traduce en obras. A transfiguración non é un fin en sí misma, é unha preparación para a acción futura. E a orde de non falar é temporal. Isto suxere que a acción, o testemuño, é o obxectivo final, simplemente posposedo. Aínda así, a experiencia inmediata é de parálise e medo, non de acción. A resposta divina é consolo e unha orde de silencio. Isto suxere que hai momentos na vida de fe onde o máis importante non é facer, sino ser e recibir. A fe dos discípulos tiña que ser fortalecida internamente antes de que pudeisen ser enviados ao mundo. A acción sen unha profunda convicción interna é proselitismo valero. A transfiguración é a proba de que Deus traballa primeiro no corazón. A acción é o froito dese traballo interior, non a raíz. Pero o fruito é o que importa, é o que alimenta o mundo. E a orde de escoitádeo reférese a todo o que Xesús dirá e fará, incluindo o seu camiño cara a cruz. Escoitalo é seguilo nese camiño de acción e sacrificio. A transfiguración non é un retiro espiritual, é un campo de adestramento intensivo para a misión máis difícil. A fe que se lles pide non é só crer que Xesús é o Fillo de Deus nun momento de gloria, senón actuar en consecuencia cando vexan rexeitado e executado. A verdadeira proba da súa fe non será o que sentiron na montaña, senón se o seguirán ou non cando baixe o val. E sabemos que, inicialmente, fallaron. Ao final, parece que volvo sempre ao mesmo punto de partida. Para min a esencia da fe é a confianza radical nunha promesa que transcende a lógica humana.
É a entrega interior de Abraham, é a graza inmerecida da que fala Paulo, é a revelación da transfiguración que ten como primeiro obxectivo calmar o medo. As accións, aínda que son a expresión necesaria desa confianza, flúen dela. Pero é a confianza mesma, esa decisión íntima, o verdadeiro fundamento. Sen esa entrega interior previa, calquera acto sería... Valeiro, pola miña banda, e despois de escoitarte, sigo convencido de que a fe non pode divorciarse da acción obediente. Demóstrase na partida de Abraham, que transforma unha promesa nunha viaxe, na participación de Paulo no sufrimento, que mostra que a graza é poder para actuar, e no mandato de escoitar a Xesús na montaña. A fe sen obras é unha idea fermosa pero fantasmagórica. É na acción onde a confianza se fai real, visible e transformadora, tanto para un mesmo como para o mundo. Quizáis o que estes textos nos revelan non é que a fe sexa ou confianza ou acción, senón que a fe bíblica é fundamentalmente un diálogo de risco. Deus arrisca unha promesa imposible e o crente arrisca a súa seguridade para poñela á proba. A tensión non está en cal das dúas e primeira, senón no propio acto de arriscar juntos. Exactamente. E esa relación chega a ser un dos dilemas máis profundos da experiencia religiosa. Estes textos non nos ofrecen unha solución sinxela, senón que nos invitan a examinar como a nosa propia confianza se encarna ou non nas nosas decisións cotiás, e como as nosas accións reflecten ou quizáis desafían o que afirmamos crer. Hai sen dúbida moito máis que explorar nesta complexa relación entre crer e facer.